Ningún concello do Barbanza se libra xa do endurecemento das restricións. Os últimos en incorporarse ao nivel máximo son Noia e Lousame, que formarán burbulla. Dende esta medianoite non se poderá saír nin entrar nos concellos, que permanecerán pechados perimetralmente, aínda que haberá excepcións para os encontros familiares de fin de ano e aninovo. O día 30, 31 e día 1 mantense a mobilidade para desplazamentos de visita a familiares ou desplazamentos entre domicilios de amigos ata 1:30 da mañán. Pero tamén deixar claro que o día 31, aínda que se permite eses desplazamentos, os establecementos de hostelería teñen que pechar igualmente ás 6 da tarde. Tamén o día 1 de xaneiro, día de Aninovo, os establecementos de hostelería non poden abrir ata as 11 da mañán. É unha cuestión que se fai co criterio de que non se produzan aglomeracións nin concentracións da xente que ven das residencias familiares e que poda seguir con esas reunións a primeira hora da mañá. A hostalería tan só funcionará o 50% en terraza, co límite de horario ata as 6 da tarde. O comercio seguirá coa actividade normal, mentres que se autorizará o desplazamento dende outros municipios só para actividades esenciais. Os veciños e veciñas teñen que entender que poden achegarse ao comercio a comprar con normalidade, mantendo as condicións de distancia e seguridade, que os establecementos de hostelería só van a poder atender nos espacios exteriores, nas terrazas en Noia ata as 6 da tarde, e tamén que aquelas actividades esenciais, por exemplo, asistencia a reparar un vehículo a un taller ou determinadas actividades esenciales, co xustificante correspondente, os veciños de outros concellos poderán desplazarse a Noia. O Comité Clínico decidiu ademais incluir no nivel medio alto de restricións a Muros, Outes, Porto do Son e a Pobra. Tamén se limitan as reunións a 4 persoas e reducirase o aforo da hostelería o 30% en interior e 50% en terraza. Algúns concellos como a Pobra adoptaron medidas adicionais, como o peche dos parques infantís, a suspensión das actividades culturais, deportivas e de ocio e a atención telemática en determinados servizos municipais, como a biblioteca ou a oficina de información turística. Mentres tanto, Boiro, Ribeira e Rianxo continúan co nivel máximo dende hai varias semanas, semella que as medidas comezan a ter efecto, posto que os contaxios seguen a descender nos dous primeiros municipios, os que levan máis tempo pechados.